Comezamos a fin de semana con cambio importante de tempo. No litoral atlántico temos entrada de nubes baixas, pero tamén de neboas costeiras, que poden ser moi persistentes e incluso chegar a mollar. O aumento da nubosidade é debido á influencia de baixas presións e tamén á chegada dunha masa de aire fresco e húmido dende o Atlántico. Isto deixa ademais unha baixada importante das temperaturas, que hoxe volven a valores máis propios do mes de abril. Prevense máximas entre os 17 e os 26 graos. Nas provincias orientais amencemos con ceos claros, pero ao longo do día irá aumentando a nubosidade. Pola tarde agárdanse algunhas treboadas, máis probables nas montañas de Lugo e Ourense. Hoxe a visibilidade é mala entre a Guarda e Estaca de Bares. En toda esta área o vento sopra frouxo e de dirección oeste. Nas Rías Baixas deixa mar o vellado, que sobe a mar Uxía na Costa da Morte e na área do Ártabro. A temperatura media da auga manténse en 14 graus, agás no litoral pontevedrés, onde repite 15. O índice de radiación ultravioleta volve ser alto, nivel 6. O mar de fondo vén de dirección noroeste, deixa ondas de ata metro e medio, que poden acadar os 2 metros na Costa da Morte. Na área do Cantábrico non hai problemas de visibilidade, temos mar ovellado e vento frouxo de dirección variable. Tempo agora para información das mareas previstas este sábado nalgunhas das nosas rías.